traballar moito e aparte de isto nada, non? Pero bueno, chamalle relativo sempre, porque ademais cando falamos de cultura galega, en galego, pois sempre todo, non como a escala, non un pouco, pero a única fórmula é traballar pola mañá, pola tarde, pola noite e os fins de semana, o sea, así, vamos, é casi fórmula segura, non? O sea, se traballas nun tema moito, moitas veces renuncias a sair ou a moitas cousas, non? Porque, claro, empecé tan nova que, pois eso, mentras os meus colegas o mellor estaban tomando algunos bares, charlando amigablemente, pois eu estaba tratándome de moverme aquí e alá, preparando proxectos, ofrecendo tamén proxectos, porque tampouco tens que esperar que te veñan buscar a casa. Con esa mentalidade sí que non se adoita ir a ningún lado. Se estás esperando a que te veñan a descubrir, pois vai ser que non. Pero a base de traballar eso, moi duro, pois eso, mañá, tarde, noite, o sea, dedicarte todo o teu tempo aquilo polo que crees, sí que se poden recoller froitos. Eu, pois eso, a mellor, como se te digo, 10 anos ofrecendo e a partir deses 10 anos xa me veñen a pedir a mí, non? O sea, é como ofrecer ti por diante durante moitos anos hasta que consigas que che veñan a propoñer entre proxectos. Que che axuda neste campo? Pois a mí é moi pouca xente, o sea, ninguén no sentido que, por exemplo, o meu pai mariño mercante, miña nai bióloga pero ama de casa, o sea, ninguén escribía na miña familia, non tiña así, pero nin tíos, nin curmás, nin nada, entón, bueno, se tiven apoio da miña familia, iso sempre, non? O sea, sempre vindo a todo comigo, tal, apoiándome, alentándome, profesores que tamén me alentaron moito, non? Estimulándome, valorando o meu traballo, sempre, iso fai moito, claro. Iso tamén é unha axuda, non? A mellor non é de... Pero sempre tiven que buscarlo pola miña conta, non? A base de traballar e de proceso de presentarme a premios, presentar proxectos a sitios que na maioría dos casos non me aceptaron nin gañei os premios, pero algún de cando en vez pois saliu que sí o proxecto e se desenvolveu ese proxecto ou algún premio pois saliu que sí, non? Eu gañei, entón pouquinho a pouco pois te vas facendo un moco e pois o mellor un día pois tamén te dan unha oportunidade, pero así pouquinha cousa e despois se demostras que podes seguir para diante, pois así vas facendo, pero xa digo, pois, poñendo toda a carne no asador e implicando todo o tempo. No meu caso foi unha aposta, porque hai xente que o mellor prefire non se arrisca tanto e prefire, pois, por exemplo, ter un traballo fixo e no seu tempo libre dedicar a escribir, que é unha opción moi válida, non? No meu caso preferí dedicarle todo a tempo completo, o sea, dedicarle todo o meu tempo a cuestións culturais e relacionadas con a literatura. E ao final, despois de moito petar, xa digo, carreira de resistencia, como carreira de fondo, cando xa levaba 10 anos, pois xa empezou a tirar a cousa. Cales foron as obras que máis te gustan? Eu penso que das miñas, que escribí. Pois eu penso que, por un lado, ao terceiro poemario meu, cando tiña, 19 anos, escribín o de Vivimos no ciclo das Alefanías, que foi o que levou o premio Xunta Regueiro ao Concello de Pueblo, e despois levou o premio este que vos contaba, da crítica española, e iso, home, foi así, non foi importantiño no sentido de que eu sí que contei ese antes e despois, non? De que, pois, xa empezas a salir, a entrar nos circuitos tamén a nivel estatal, empezan a contar contigo fora e tal. E despois o libro da Egoísta deu-me bastantes satisfaccións tamén, porque, bueno, gustou o que fose, esgotouse, que se esgotou un libro de poesía en 10 meses en Galicia, pois, é unha cousa que non pasara moito, así, nunca, entón, pois, foi boa cousa. Como muller, consideras que é máis difícil a tua andar no mundo da literatura? En principio, así de primeiras non é que sexa máis difícil, porque tampouco, agora mesmo tampouco está tan mala cousa así de primeiro como parecía. Non porque é unha muller, imaginámonos e tal. Agora, a posteriori sí é complicado, porque tes menos credibilidade como autora, pónseche máis en tela de xuizo, non? É como que hai unha maior suspicacia cara as mulleres, non? O sea, un home, por exemplo, ocupa un cargo, ocupa un posto, e ninguén, en principio, pois, ninguén ten unha contestación para iso, o sea, ninguén, non?
Pero, sin embargo, se unha muller ocupa un cargo, un posto, xa a xente en plan, ui, como conseguiu iso, como está aí, por que está aí, crea certa suspicacia, non? Os homes, pois eso, non é que teñan que, hasta que non se demostre o contrario, merecen ese posto. A muller, para merecelo, ten que traballar todos os días, demostralo demais, facer horas extra, ademais ser perfecta, chegar puntual, non cabrarse nunca, ser con un sorriso, ser maravillosa. É como que teñen que, pois, demostralo dobremente para que se lle perdoe que este, que se lle permita. É un pouco ese tipo de prexuicios, se frivoliza moito máis as mulleres, non, pois se vai máis ao persoal, se vai máis á imaxe, non? É como que esas cousas eclipsan o que verdadeiramente importa, que é a obra de traballo. Como se toca neste momento a literatura? Pois eu penso que moi ben, de feito xa se están dando de conta bastante por aí fora e por iso pois cada vez están máis interesados e abertos ao que se está facendo aquí, non? Precisamente por iso, porque está vivindo un momento de saúde excelente, con unha diversidade de obras, de temáticas, de autores, de autoras, de xéneros que o coloca ao máis alto nivel, non? Cunha gran capacidade de risco, de vanguarda, nada que envexar o que se fai en outras linguas, como pode ser a española ou a portuguesa. Como ves o futuro da literatura? Pois é curioso que vivamos neste paradoxo de que o futuro da lingua está un pouco máis negro que o futuro da literatura, non? É curioso, non? A literatura nun idioma, que a literatura lle vai moi ben e o idioma non lle vai tan ben, non? É surrealista, pero bueno, este país é moi surrealista tamén. Entón, este paradoxo é real, non é así. A lingua está un pouco daquela maneira, sin embargo, a literatura está pois moi rica e moi ben, non? Eu espero que siga pa diante, que siga diversificándose, que o perfil de escritores e escritoras galegos sexa cada vez máis amplo, non? Que pode haber xente de todo tipo de perfis, de todo tipo de orientacións, de todo tipo de xéneros facendo literatura e que siga pa. Os lectores e lectoras somos moi críticos co teu traballo. En algúns casos, eu teño sentido que se é máis crítico co meu traballo co de outra xente. Eu entendo que pode ser porque, como a mí se supón que me vai ben, pois sempre o que lle vai ben hai que darlle un pouco de caña, non? E tal. Pasa moito iso, non? Entonces, con outra xente que está, pois, que o mellor pois, é menos visible ou así, pois se lle deixa pasar máis, non? E a mí se me está como, a ver, a yugular, a ver, a que lle podemos sacar, non? Pero pode ser por iso, porque como eu saio nos medios de comunicación, vou publicando, vai ben, podo vivir da poesía en galego, que é unha cousa que lle pasa a moita xente, pois eso se asocia así como a unha idea de poder ou algo así, que non teño ningún, o sea, xa me gustaría, pero é unha especie de idea, de asociación de ideas que se fai, e entón se é moito máis crítico, non? As veces incluso con prejuizos, non? Xa se vai como mirando máis a figura que a obra, e eu penso que hai que valorar os libros polo que ven dentro, claro, non porque nos escriben. Para rematar, que consejos fundamentais para todas aquelas que queren escribir? Pois, eu unha vez escoitei un consello, eu estaba de estudante na facultade, de filoloxía neste caso, e veu unha escritora tamén, neste caso unha escritora galega, Luisa Castro, e deu-nos un consello, que a mí no momento me pareceu así bastante macarra, pero ao final, con o paso dos anos, me pareceu que fora dos mellores consellos, non que escoitar, que era, o único consello é non seguir consellos. Entón, claro, me quedei así, pero realmente tiña razón, porque quero dicir, o que che pode dicir outro ou outra, é que as circunstancias son tan diferentes e a vida de cada un pode ser tan distinta que a un lle foi ben por este camiño, pero resulta que a outro lle foi ben polo camiño contrario. Entón, un pouco ser un mesmo, que xa sei que é un pouco tópico, non? Pero tratar de ser auténtico co que faz, que non fai falta que contes a tua vida en milagros, pero que sexas sincero, non honesto, que non vayas do que non eres, por exemplo, cando escribes, porque eso se detecta enseguida, e o lector enseguida o ve, e en plan, esta de que vai, non? Eso non funciona. Entón, é mellor que sexas como sincero contigo mismo, ainda que non contes toda a verdade, porque non ten por qué, pero ser un pouco honesto e seguir para adiante. Se a ti che fai ben iso que escribes, quen che vai dicir a ti, quen vai vir a dicirche que aquilo non vale ou así, o sea, primeiro ten que valerche a ti. Se a ti che fai ben, eu sei perfectamente que a mí se ninguén dera un peso polo que eu fago, me daría igual, eu iba a seguir escribindo, obviamente, se ninguén publicara iso, pois
e tal. Entón, pois, eso, nese sentido, non seguir consellos, seguir pa diante, creer no que un fai, hasta o final. Gracias. Gracias a vos.